Unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza volve enfrontar o PP de Pollo e o tripartito. Os populares, tras esgotar a vía administrativa, acudiron aos xulgados para denunciar a modificación da ordenanza fiscal que o goberno local quería realizar para subir un 25% o IBI a aquelas vivendas que non contaban con ninguén censado. A Xustiza fallou ao seu favor indicando que a medida non é legal. Que dá razón ao PP de Pollo e anula a subida do IBI do tripartito. Declara a súa nulidade por ser contraria a dereito. Estima o recurso contencioso administrativo contra a modificación da ordenanza fiscal do imposto sobre bens inmobles, o IBI, a vivendas desocupadas, que hai que recordar que o tripartito o que pretendía, realmente o que pretendía o tripartito era subirlle un imposto máis aos veciños de Pollo. Dende o PP sinalan que os tribunais danlle a razón e que a subida era inxusta. Acusan o tripartito de querer afogar aos veciños con impostos. Un tripartito que despois de 3 anos e medio o único que se coñece foi endeudar o Concello. A día de hoxe o Concello de Pollo é o Concello que máis deuda ten de toda a provincia, e como é o Concello que máis deuda ten de toda a provincia, a pretenden pagar subindo todo tipo de impostos. E aquí é un exemplo. Pretendían subir a vivendas desocupadas, en este caso, máis de un 25%. As acusacións do Partido Popular tiveron unha rápida contestación do goberno tripartito. O concelleiro de Facenda e Economía, Xulio Barreiro, quixo lembrar aos populares que o incremento do 25% ás vivendas vacías non se chegou a facer efectiva. Segundo o nacionalista, o goberno local desbotou esta medida xa que a lei de vivenda só contempla a posibilidade de aplicar esta suba aos grandes propietarios. Xulio Barreiro acusou a Moldes de coñecer perfectamente esta situación e de mentir á veciñanza para crear crispación e tensión, engadindo que os populares continuaron co proceso xudicial conscientes de que a medida non se faría efectiva para conseguir facer ruído. Defendendo a súa xestión, o concelleiro sinalou que o que si está en vigor son as bonificacións do 50% do IBI para as familias numerosas con ingresos inferiores aos 30.000 euros anuais.